moitísima falta ao Celta B, que se viu favorecida por esa expulsión de portero, o xogador que acababa de empatar o encontro para o Arandina. Vemos primeiro gol que adiantaba o Celta B no marcador, obra de Borja Iglesias con ese fantástico remate. Vaya dianteiro Borja, Os máis destacados da categoría. Sí, un xogador que o ano pasado xa debutou co Celta na primeira división, que fixo unha grandísima pretemporada co Celta este ano, co primeiro equipo, e que estará a cabalo posiblemente entre os dous equipos. Aí está o gol de portero, tampouco está nada malo tanto do xogador da Arandina, que sen embargo pouco despois comete esa torpeza, tendo un cartón amarelo, pois ese agarrón que lle custa o segundo. Jordan, Adrián, nunha acción así, cando tes un cartón amarelo, sabes que te van mostrar o segundo. Sí, hai que ter moitísimo cuidado. Eu a verdade é que, polo que estou vendo, últimamente os colexiados están amosando demasiadas tarxetas e, bueno, pois habrá que terlo en conta e ir aprendendo un pouquinho. Sendo malo, credes que hai intención de recaudar? Non creo que sexa esa a intención. Voume quedar aí. Jordan? No, eu non creo, non. Bueno, os hábitos cada un, eu creo que ten o seu baremo para o tema dos cartóns, pero si é verdad que cando tes unha tarjeta amarilla xa, pois tes que ter cuidado, pero bueno, despois que che saquen así a segunda, pois tamén é valoración do hábito, non? Sabendo que des unha tarjeta, si é máis que dabondo para expulsar un xogador. Pois estamos a ver o que se desatou despois desa expulsión, todos eses goles do Celta B, Rubén Ramiro, outro Jordan, por dúas veces, Delgado e Guillamés, non? Sí, Julio Delgado que fixo un grandísimo partido, un gol, 2 asistencias, xogador que xa foi internacional, que pasou do Deportivo ao Celta. E aí está, pois, esa tremenda goleada por 6-1, xa decimos, algo enganosa quizáis, pero esa expulsión axudou e de que xeito para que se producira este resultado importante para un Celta B que estaba tamén ocupando postos baixos na táboa clasificatoria. Levaba 3 partidos sen gañar. Claro, empezou moi ben a temporada, que triunfo nada máis empezar, pero despois entrou nesa mala serie de resultados que terminou con esta gran goleada en Barreiro por 6-1 ante a Arandina.